Noia prepárase xa para recibir unha das súas citas festivas do verán, como é o San Bartolomeu. Dentro da programación deseñada polo Concello, cada ano vai cobrando maior protagonismo a iniciativa veciñal Ponte un San Cosmeiro, coa que se pretende poñer en valor a nosa cultura tradicional, que chega este ano a súa 8ª edición. Esta idea xurdeu de uns veciños de Noia, que se puxeron de acordo e que ano tras ano intentan mellorar co seu esforzo e a súa dedicación durante todo o ano o poder facer actividades que teñan que ver co traxe tradicional, co San Cosmeiro, ca nosa música e con todo o que conleva a exaltación do noso. Xa son 8 anos desta edición de Pon un San Cosmeiro. Eu creo que pouco a pouco eles, os colaboradores que aquí están, porque son máis, pero a representación está en esta mesa. O día grande será o sábado 20 de agosto. As actividades iniciaránse a partir das 11 da mañá, coa concentración dos grupos de gaitas tradicionais na Praza do Tapal, para posteriormente percorrer as distintas rúas da vila. Tamén haberá obradoiros, xogos tradicionais, exhibicións de baile e degustación de empanadas. Reunindo os grupos na Praza do Tapal ás 11:30, son grupos que van a participar a ter actividade nas distintas prazas, como é a Praza Constitución, no Tapal, van a recorrer distintos puntos que a Plaza do Curro vamos a ter, como sempre, os obradoiros, que, sempre teñen moito interese, porque a xente participa neles, poden aprender a bailar un poquinho, a coller gusto a aprender a bailar, máis que nada, pero a tocar algún instrumento de percusión, a facer o sombreiro, a ver como se borda un traxe. Tampouco faltará a música coa actuación pola tarde do grupo Os Meridaos. Dende a organización desta cita festiva quixeron agradecer a colaboración de diferentes establecementos comerciais e empresas, así como tamén do artista Eduardo Hermo, autor do cartel deste ano, no que se representa o noiés Felipe de Castro, primeiro escultor do rei Fernando VI, lucindo un San Cosmeiro.